que che comentaba antes, a relación que tiñamos era máis ou menos, non era a mesma relación de todos con todos, pero por unha vía ou por outra tiñamos unha relación de amizade. Non hai relación. Intentouse ver relación, a única relación que existía era que no seu conxunto, en un determinado momento, por exemplo, na época de Alén, ou época tamén que se publica que abarca o grupo Crago Fondo, na época despois da Rompente, etc., hai como unha necesidade colectiva de renovar o discurso poético galego. Iso é a relación que existe, pero non chega a haber unha relación de grupo, de grupos con outros. E o mesmo con Amor e Sabor, que non coincide con outros grupos, con outros grupos do seu momento. Non había intencionalidade de carácter político, de carácter lingüístico, para nin naquele grupo primeiros, nin no de Amor e Sabor. Non hai ese intuito político. Temos posicións políticas, en moitos casos coincidentes, nos diferentes membros do grupo, máis ou menos coincidentes. Pero, esa coincidencia política vese noutros aspectos, non propiamente no carácter poético ou así. Aí non é un grupo heteroxéneo, tanto Alén como de Amor e Sabor, o que caracteriza é a heteroxeneidade. Somos moi diferentes cada un de nós, e, por lo tanto, os resultados poéticos tamén son moi diferentes. Ben, o ano pasado, efectivamente, cumpriuse 25 anos. Como sabes, publicase o que teóricamente aparece como unha terceira edición de Amor e Sabor, que non é unha terceira edición de Amor e Sabor, é unha edición que con nome de Amor e Sabor publican algúns membros do grupo, porque nesa terceira edición, parte de Los Pereiro, que morrera, evidentemente, non aparece nin Pilar Pallarés nin a Percueu. Por tanto, é un grupo dos que formábamos parte de Amor e Sabor que realizan un recital e fan unha publicación. O recoñecemento do público, eu creo que o recoñecemento que se dá é, sobre todo, recuperar un momento especial de renovación poética que coincide co tema de Amor e Sabor, ou eses anos de Amor e Sabor. Moito máis pensando no que fixeron despois cada un, ou simultaneamente cada un dos integrantes dese grupo, do que significou propiamente o grupo. É importante ver o que significou a poesía de Los Pereiro, ou é importante ver o que significou a poesía de Pilar Pallarés, ou o que significou a poesía de Miguel Ángel Ferrán Bello, ou a de Lino Brase, ou a de Miguel Mato, pero non o grupo. Entón, aí, digamos que se misturan as valoracións que se fan. Globalmente son valoracións do grupo de Amor e de Sabor, pero se pensamos ben, o que se fan son valoracións individualizadas dos integrantes do grupo, máis que do grupo en sí. E entón, efectivamente, que hai voces poéticas enormemente interesantes, creo que con unha proxección no panorama literario, no panorama poético galego, moi interesante. Sí, aquí en Coruña conhecemos todos, como podemos comprender, e, por lo tanto, é fácil verse e é fácil encontrarse en actos culturais, en actos sociais, en actos políticos. Aquí todo está moi próximo.
o país é de pequeno e a Coruña máis pequena ainda do país, co cal é normal manter contacto. Por tanto, manter o contacto máis ou menos, non exactamente igual con todos, porque efectivamente o nivel de relación que podo ter con uns e con outros é diferente. Pero, si, manteño un contacto con o resto dos membros dese grupo. Realmente conservo unha boa imaxe, quero dicir, eu traballei como profesor de lingua e literatura galegas no secundario, depois tamén, como indicabas agora, na escola oficial de idiomas como profesor de lingua portuguesa, e é unha etapa como outra calquera, é gratificante a veces e a veces é desesperante. É unha etapa interesante, o sea, personalmente moi interesante, permitiu o contacto co traballo no mundo laboral, que era moi boa. Tamén é un momento moi interesante para o ensino da lingua da literatura galega. Un pouco da implantación do ensino da lingua da literatura galega no secundario, e, por lo tanto, iso tamén tiña os seus problemas, pero tamén tiña as súas perspectivas optimistas sobre ese resultado. O de portugués sempre tive na cabeza desde que estaba no quinto de carreira, sempre me tiña atraído moito a lingua portuguesa e a literatura portuguesa. E entón, claro, de feito, dar aulas de portugués aquí, para min era un pouco cumprir un soño que tiña desde a carreira, que non imaginaba que fosse dar aulas de portugués. Evidentemente non había perspectivas, cando fala a carreira, non había perspectivas do ensino de portugués, prácticamente ninguna, por lo tanto, nin se me pasaba por a imaginación. Pero, bueno, despois entrei a daras e moi ben. Ben, aquí sí que son os acasos, non? Houve un momento que explicaba que a miña biografía é unha asociación de acasos e necesidades. Eu realmente descubrí as literaturas africanas de lingua portuguesa por puro acaso, foi unha pura casualidade descubrirlas. Pareceume que eran enormemente interesantes, iso fixo que entrase xa máis especificamente en algúns autores, en algúnas literaturas. Interesaba moitísimo todo o proceso de formación desas literaturas, de consolidación desos sistemas literarios, e entón iso me levou un pouco a traballar en Pepetela, non con ninguna intencionalidade, diríamos, académica, ni nada, porque naquele momento, como que comentaba antes, non había moitas perspectivas de que fose ensinar ese tipo de literaturas algunha vez, e entón, aí é o que me levou a enveredar por esas literaturas que son moi pouco estudadas. Penso que no Estado hai moi pouca xente que traballe sobre literaturas africanas de lingua portuguesa, o sea, hai xente que traballe en literaturas africanas de expresión francesa ou de expresión inglesa, pero moi pouca xente no ámbito universitario que traballe sobre literaturas africanas de lingua portuguesa. Entón, está ben traballar sobre algo que outra xente non traballa. Eu non deixei de enfocar os estudos de Pepetela, é dicir, eu na miña biografía académica
constantemente regreso a repetela, non foi só a tese, despois de orixe algúns libros sobre Pepetela, teño artigos, traballos sobre Pepetela, e agora, pois, efectivamente, tomouse a decisión de publicar na Biblioteca Arquivo Francisco Pillado unha obra, de entrar a publicar unha obra de literaturas africanas, porque na serie Literatura Dramática en Lingua Portuguesa non tiñamos publicado ninguna obra dos Pavón. Tínhamos publicado obras da literatura dramática portuguesa, da brasileira, pero non dos Pavón. Entón escolleuse unha persoa de referencia, que é o caso de Pepetela, e unha obra tamén de referencia, que é A Revolta da Casa dos Ídolos. Unha obra que foi publicada no ano 80, non se volveu a editar, a reeditar, e Pepetela permitiu que reeditásemos agora aquí nesta facultade. E ademais unha obra que só tivo dúas representacións, unha en Mozambique, un pouco tempo de ser publicada, unha representación que nin o propio Pepetela ten conciencia desa representación, e despois unha representación, unha xira que se fixo con esa obra por Italia, e nunca non se volveu a representar. Non é unha obra case sen ser representada, unha obra que só tivo unha edición, e unha obra que, en fin, que ten certo interés para o estudo da dramaturxía angolana, por iso tamén a reedición desta obra.